Bueno, bos días. Empezamos rematado este Consello ordinario, celebrado de xeito extraordinario en Lugo, dada a importancia dos temas e os compromisos que adquirimos coa cidade e coa súa provincia. Paso a darlles conta dos asuntos máis importantes, como sempre, tratados e acordados no Consello da Xunta. Quería facer antes, como fixemos con ocasión dos outros consellos que celebramos fora de Santiago, un pequeno balance das actuacións das últimas datas, os últimos 2-3 anos, que a Xunta de Galicia realizou ou ten en marcha agora mesmo na cidade de Lugo e na súa provincia. É un pequeno resumo, lóxicamente, do que nos parece máis destacado, unha cantidad importante, suma máis de 100 millóns de euros, e un pequeno desglose por áreas sería o seguinte. No eido sanitario, estamos continuando coa renovación de infraestructuras de atención primaria na cidade de Lugo. O exemplo máis claro, a posta en marcha, está funcionando o Centro Integrado de Saúde, o CIS de Lugo, que é o primeiro de toda Galicia e que supuso un investimento de 16 millóns de euros. No ámbito educativo, o Plan de nova arquitectura pedagóxica da Xunta de Galicia destinou máis de 14 millóns de euros nunha vintena de obras en centros escolares nesta zona. Creo que o máis destacado é a rehabilitación integral que está en marcha agora mesmo no edificio Senlleiro o IES Lucus Augusti, 3,3 millóns de euros. Xa digo, o total de actuación superan os 14 millóns de euros. En vivenda, a Xunta de Galicia está facendo unha actuación intensiva dentro dese objetivo de doblar o parque público de vivendas de promoción directa da Xunta de Galicia de 4.000 a 8.000. Lugo é unha das cidades donde queremos chegar coa súa contribución, co que fagamos aquí ese objetivo de 4.000, e xa temos agora mesmo, no último ano, están en marcha en diferentes procesos de execución 519 inmobles de promoción pública na cidade, 323 en Garabolos, 146 na rúa Paulo Fabio Máximo e 50, debemos facelo nunha parcela que cederá ao Concello nun convenio que agardamos inminente. En saneamento hai en execución melloras nas redes de saneamento de augas por importe de 36 millóns de euros, neste caso na provincia, a Nova Edar de Ribadeo ou a depuradora de Foz son bons exemplos. E está pendiente ese acordo o que chegamos co Concello de Lugo, investimento para saneamento no rural do Concello de Lugo, 4,4 millóns de euros, dos cales a Xunta de Galicia aportaría o 70% e que está pendiente de aportacións de documentación do proxecto basicamente por parte do Concello de Lugo. En mobilidade están os 13 millóns de euros na estación intermodal de Lugo. Co tecido productivo de Lugo colaboramos en toda a provincia no último ano con iniciativas para impulsar proxectos, todo ten que ver con impulso de proxectos aeroespaciais ou apoio ás PEMES, 7,5 millóns de euros no último ano na provincia de Lugo. Nos diferentes peiraos situados na Mariña, nesta provincia, estamos executando obras por importe de 6 millóns de euros. En deportes está, como saben, en marcha a reforma do estadio Anso Carro, 3,8 millóns de euros. Imos destinar casi 1,5 millóns de euros ás novas oficinas de emprego en Vilalba e Sarria, e dentro das medidas postas en marcha por estrategia Retorna, que teñen todas elas unha cuantificación económica, aparte do propio estímulo, a labor de promoción para estimular a volta das persoas, tamén teñen unha serie de liñas de axuda, e nos últimos 4 anos Lugo foi ademais prácticamente a provincia onde hubo máis axudas dentro da estrategia Retorna, 3 millóns de euros en apoio a 1.200 familias que decidiron retornar á provincia de Lugo. E despois, ao redor de 700.000 euros solo no último ano en 19 proxectos en colaboración con outros tantos concellos para mellorar os edificios municipais, as redes de saneamento, alumeados, pequenos equipamentos. Na convocatoria do último ano na provincia de Lugo, a pequenos concellos, 700.000 euros. E despois estarían os 53 millóns de euros investidos nos últimos anos nas ampliacións do polígono das Gándaras. Isto sería un pequeno balance do feito, insisto, nestes últimos tempos na cidade de Lugo e na provincia de Lugo. Entrando xa nos acordos que constituyen o contido do Consello de OSE, vou por consellerías. A proposta da Consellería de Presidencia
nas súas competencias en xustiza, hoxe acordamos destinar algo máis de 3 millóns de euros a melloras en varios xulgados desta provincia. Aquí na cidade de Lugo, os xulgados que están na audiencia provincial, despois na provincia tamén melloras, son basicamente eficiencia enerxética, mellora de cubertas, envolventes, iluminacións, nos xulgados que están en Viveiro, en Monforte de Lemos e en Vilalba. En total, máis de 3 millóns de euros. E tamén nas competencias de mobilidade que ten a Consello de Presidencia, hoxe acordamos propoñerlle ao Concello de Lugo, dentro de xa levamos executados varios parkings disuasorios en diversos puntos de Galicia. Aquí tamén propoñerlle ao Concello de Lugo facer un aparcamento disuasorio na Ronda das Fontiñas, chegar a un acordo no que a Xunta de Galicia faríase cargo da execución, por menos dunha parte importante dela, e despois das xestións sería unha parcela municipal, o propio Concello de Lugo. Estamos falando de ao redor de 70 prazas, acordamos hoxe facerlle esa proposta ao Concello de Lugo. Cambio de consellería. A proposta da Consellería de Cultura, hoxe acordamos a elaboración e publicación dentro deste ano do Plan de Conservación e Xestión da Muralla Romana de Lugo. Xa se empezou a súa elaboración, hoxe acordamos unha aceleración para que neste ano este publicada esa folla de ruta que vai marcar as actuacións e melloras de aquí ao ano 2027 e que terá un contido económico mínimo para os traballos que figuren nese plan de conservación e xestión de 500.000 euros ao ano ata o ano 2027. Recordo que dende que se declarou pola UNESCO a muralla como Patrimonio de Humanidade, a Xunta destinou 10 millóns de euros á conservación da muralla en Lugo. Ahora se engadirán estos 500.000 por ano unha vez que este aprobado e publicado o plan de conservación e xestión. Cambio de área, proposta da Axencia Galega de Turismo. Hoxe acordamos destinar algo máis de 2 millóns de euros á reforma do Hotel Pousada de Portomarín. Está na ruta Xacobea, ten un uso intensivo e unha necesidade tamén evidente de facer melloras de modernización, pensando ademais no próximo Xacobeo. Estas melloras irán a facelo máis moderno, máis accesible, máis sostible, como saben, a propiedade da Xunta de Galicia, e acordamos facer obras de mellora por importe de algo máis de 2.000 millóns de euros para solucionar problemas de humidades, instalar facilidades de eficiencia enerxética, todo o que ten que ver coa posta ao día para un establecemento turístico que está no epicentro do camiño que agora mesmo concentra casi o 50% dos peregrinos e que vai en números crecentes. Tamén a Axencia Galega de Turismo presentou un balance, non un balance, aprobamos, a distribución, pasa que xa aparecen todos os destinatarios, a distribución das achegas convocadas pola Xunta de Galicia hai un tempo, hai uns meses, para elaborar melloras de eficiencia enerxética en establecementos turísticos de Galicia. En total van ser 141 establecementos turísticos en toda Galicia os que van a obter algunha axuda. En total son 11 millóns de euros e na provincia de Lugo é onde máis cantidade económica se destiña, 3,7 millóns de euros a 38 proxectos en outros tantos establecementos turísticos da provincia de Lugo. Son todos pequenos cambios de ventás, de cuberta, melloras de envolvente térmica, todo o que é necesario para mellorar a confortabilidade destes establecementos. Xa digo, 3,7 millóns de euros a 38 proxectos lucenses hoxe acordados no Consello de Distribución Total e, por lo tanto, tamén a provincia de Lugo. Cambio de consellería, Consellería de Medio Ambiente. Seguimos colaborando cos concellos para mellorar as redes de abastecemento e saneamento. Competencia municipal, recordo, pero que para os grandes investimentos está claro que é necesaria a participación da Xunta de Galicia. Hoxe acordamos un investimento de 21 millóns de euros para 5 novas intervencións na provincia de Lugo. Serían melloras na rede de Ribadeo e Trabada, 8,5 millóns de euros, a nova edar de Burela, 8,7 millóns de euros, e a de Portomarín, 3,3 millóns de euros. Estaría tamén a reforma na liña de lodos da rede que dá servicio a Cervo e Burela, 400.000 euros, e, por último, pequenas melloras na rede de Palas de Rei por 100.000 euros. Cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería de Educación. Hoxe acordamos renovar a acreditación, hoxe en vigor,
do Campus Terra de Lugo como campus de especialización. A acreditación sería por outros 4 anos máis e esta renovación supón unha aportación económica que estaría ao redor dos 4 millóns de euros, é dicir, 1 millón de euros por ano. Co obxectivo de seguir consolidando este campus como referente que ahora mesmo na formación e investigación en eidos claves do noso rural, agricultura, veterinaria, medio ambiente, todo aquilo que se ocupa, que especializa, que singulariza. Recordo que na actualidade existen en Galicia 3 campus de especialización, o industrial de Ferrol e o da Auga de Ourense. Por lo tanto, agora renovamos a confianza e as aportacións económicas no campus Terra de Lugo, 4 millóns de euros para os próximos 4 anos. Cambio de Consellería de Asunto, a proposta da Consellería de Política Social dentro das súas competencias en materia de loita contra a violencia machista. Hoxe acordamos destinar 217.000 euros a apoiar, por un lado, o Concello de Lugo, con exactamente 150.000 euros, e a Asociación Saúde Mental a Mariña de Burela con 167.000 para colaborar no mantemento e na xestión das vivendas tuteladas para mulleres vítimas de violencia machista e seus fillos e fillas que existen tanto na cidade de Lugo como a que mantén a Asociación Saúde Mental a Mariña de Burela, que por certo é a única que hai en Galicia que acolle a vítimas de violencia machista con problemas de saúde mental. Sigo en política social e dentro do proceso que estamos levando a cabo para a posta en marcha da residencia de Antas de Ulla, destinamos máis de 4 millóns de euros no seu momento á construción desta nova residencia, 56 prazas. Xa está acabando de rematarse está acabando de equiparse, estamos rematando o seu equipamento, licitamos no seu momento casi 500.000 euros, está acabando de dotarse do equipamento necesario e o que fixemos hoxe foi aprobar a licitación da súa xestión co obxectivo de que reciba os primeiros usuarios xa neste mes de setembro, que empece a funcionar a partir do mes de setembro a residencia pública de Antas de Ulla. O importe son casi 3 millóns de euros, 2,900 e pico mil por 2 anos de xestión. Tamén na Consellería de Política Social, último acordo, hoxe aprobamos destinar 10 millóns de euros ás obras de mellora nas residencias de maiores das Gándaras e da Milagrosa. Na Milagrosa, en realidad, xa estaba de uns días, publicado no perfil do contratante, 1,6 millóns de euros, e nas Gándaras, 8,6 millóns de euros para obras de mellora. Nos dous casos van ser obras para mellorar a accesibilidade e eficiencia enerxética, obras de envolvente, cubertas, carpinterías. No caso da residencia das Gándaras, que ademais importe, preténdese tamén reorganizar a zona de habitacións, crear espacios de convivencia, unha terraza e a previsión iniciar os traballos en setembro con 16 meses de execución. A da Milagrosa publicouse hai pouco no perfil do contratante e son obras mellora de pavimento, rede de fontanería, calefacción o sistema de suministro eléctrico por 1,6 millóns de euros. En total, algo máis de 10 millóns de euros. Cambio de Consellería de Sanidade, hoxe demoslle o visto e prace a xa iniciar no vindeiro mes de xullo, logo de completados todos os trámites, a reforma integral do Centro de Saúde da Milagrosa. 3,2 millóns de euros de investimento para 7 consultas de medicina, outras tantas 7 tamén de enfermería, área de infecciosos e salas para toma de mostra e para os traballadores sociais. 3,2 millóns de euros empezarán no mes de xullo e a previsión é que estean rematadas a finais do ano que ven, a finais do ano 2026. E como saben, a Xunta de Galicia quere construir un novo centro de saúde no barrio do Sagrado Corazón. Vamos pendientes de pechar acordo co Concello e xa lles anuncio que as estimacións, que hoxe veo o Consello da Xunta de Galicia, as estimacións do seu orzamento, investimento que habría que facer, se queda casi 5 millóns de euros. Algo máis de 4,8 millóns de euros son os que a Xunta vai investir neste centro de saúde no barrio do Sagrado Corazón. En canto pechemos o acordo co Concello, agardamos poder pecharlo canto antes. E, ademais, o último acordo en materia de centros de saúde, hoxe tamén acordamos
a licitación das obras de construción do novo centro de saúde en Antas de Ulla por 1,7 millóns de euros. Imos duplicar a superficie do centro actual, vai ter máis de 634 metros e a previsión tamén é que as obras comecen a finais deste ano, inicios do 26, e a 6 meses de execución, 1,7 millóns de euros aprobados hoxe. Cambio de acordo de Consellería, a proposta da Consellería de Vivenda, decíalles ao principio, estamos facendo un investimento importante, máis de 500 vivendas iniciados en diferentes estadios, pero todas iniciadas en marcha a súa execución ou planificación, e queremos seguir con outras modalidades que contribuyan a paliar o problema da vivenda que existe en toda Galicia, en toda España e, polo tanto, tamén na cidade de Lugo. Temos varias medidas de estímulo para a xente moza, especialmente dirixidas a facilitarles unha vivenda. Por exemplo, reservamos parte das vivendas públicas que construamos a menos de 36 anos, están en vigor avais para facilitar esa compra da súa primeira vivenda, o bono Emancípate, con achegas para os primeiros gastos de independizarse e irse a vivir fora da casa familiar. E tamén estamos traballando, que é o obxecto do acordo que hoxe tomamos, na posta en marcha nas diferentes cidades galegas de alosamentos compartidos. Xa está en marcha este proceso para construílos na cidade de Vigo e na cidade de Santiago, e hoxe toca a cidade de Lugo, hoxe acordamos licitar xa o proxecto. En canto o proxecto este feito, procederemos a súa execución. Por lo tanto, o que acordamos foi a licitación do proxecto, 305.000 euros. Non sabemos todavía o investimento necesario, porque salirá as resultas do que diga o proxecto, pero será empeza o procedimento para que sexa unha realidade tamén na cidade de Lugo, un edificio de alosamentos compartidos para menores de 36 anos, e a previsión son 50 alosamentos na rúa da Illa Cuelleira. Terá zonas de uso común para traballar, gimnasio, lavandería, cuarto de limpeza, e os mozos de menos de 36 anos poderán vivir aí en réximen de alugueiro accesible, con precio social, durante un máximo de 3 anos. Cambio de asunto de Consellería. Hoxe, a proposta da Consellería de Economía, autorizamos que se poidan iniciar as obras da nova factoría de Norvento no polígono das Gándaras. Saben, un acordo excepcional, porque saben que estamos facendo as obras de urbanización nesa zona, e normalmente rematan as obras de urbanización e empezan as obras de cada industria en particular. Pero dado o carácter de iniciativa empresarial singular, tomamos este acordo para que se poida compatibilizar e que estén disponibles canto antes o edificio xunto coa execución simultánea das obras de urbanización deste polígono. Vai ser unha planta de última xeración para fabricar aerogeneradores, cero emisións, autosuficiente enerxéticamente, 50 millones de euros de investimento e creación de máis de 600 postos de traballo. Por lo tanto, tomamos este acordo excepcional para conseguir que as obras poidan empezar canto antes. E tamén, en materia de economía, aprobamos o proxecto de ampliación da fase terceira do parque empresarial no concello de Palas de Rei. 3,5 millóns de euros para aumentar a superficie deste parque empresarial en casi 40.000 metros cuadrados e 17 novas parcelas de uso industrial. Ben, estes serían os asuntos máis especificamente dirixidos á cidade de Lugo e á súa provincia. Empezo agora, nesta segunda parte desta rolda de prensa, nos asuntos máis de carácter xeral, que afectan en algúns casos tamén a cidade e a provincia, pero tamén o resto de Galicia. O primeiro, un tema de persoal, acordamos o cese a petición propia da ata agora directora de Patrimonio da Xunta de Galicia, e María del Carmen Insua. E ao mesmo tempo, Nenusa, como é coñecida por todos, agradecemoslle o seu servicio, a súa adicación, casi 12 anos, e desexamoslle toda a sorte do mundo nos novos cometidos que acometa. E ao mesmo tempo, acordamos nomear a Ángel Miramontes como novo director xeral de Patrimonio Cultural, tras o cese de María del Carmen Martínez Insua. Decía María del Carmen Martínez Insua, perdón, Nenusa. Ángel Miramontes é doutor en Xeografía pola Universidade de Santiago de Compostela, é profesor agora mesmo nesta universidade, e dirixía toda agora o Centro de Estudios Interregionais
de Galicia e norte de Portugal. Por lo tanto, damoslle a benvida, un cargo fundamental para manter e poñer en valor todos os bens culturais que existen en Galicia, bens senlleiros en moitísimos casos, e, insisto, deseámoslle e agradecémoslle o seu traballo e deseámoslle toda a sorte do mundo a María del Carmen Martínez Insua Nenusa. A proposta da Consellería de Educación, cambio de asunto, hoxe demoslle visto e prace a unha nova edición, pero elevando o número, nunca houbo, vai ser o ano donde máis auxiliares de conversa traballen en centros de ensino galegos no vindeiro curso. Son casi 700, digo que a maior cifra da historia. En concreto, 690, que son 25 máis que no curso que está a piques de rematar. Por darles un dato, no ano 2009 eran 67, multiplicouse por máis de 10 o número de auxiliares de conversa, o cal é unha evidencia da súa aceptación e da súa utilidade. Van traballar en colexios, institutos, escolas oficiais de idiomas, proceden de ata 24 países distintos e os idiomas que impartirán son 5, inglés, francés, portugués, alemán e chinés. E a cantidade que a Xunta de Galicia destina para que poidan traballar, vir a Galicia estes 700 auxiliares de conversa é de algo máis de 5 millóns de euros. Outro acordo en materia de a proposta da Consellería de Educación, este ten que ver con máis co I+D+I. Recordarán que hai pouco aprobamos o novo Plan de Investigación e Innovación de Galicia, 1.310 millóns de euros. Acabamos de crear unha fundación pública para atraer talento investigador que estea noutros lugares de España ou do mundo para que fagan o seu labor en Galicia. E hoxe tamén nesta liña aprobamos unha axuda de 1 millón de euros para reforzar o traballo de 3 investigadores galegos que lograron un contrato do Consello Europeo de Investigación, as chamadas becas ERC, que, sen dúbida, se non a máis prestixiosa, unha das máis prestixosas que se pode ter no mundo da investigación, dende logo en Europa probablemente a máis prestixiosa, e o que facemos é complementar as cantidades que estas becas lles destiñan. Son 2 investigadores da Universidade de Santiago, Beatriz Orosa e Ignacio Insua, e outro da Universidade de Vigo, Luis Martínez Liz. As investigacións, o primeiro vai nas centrar en desenvolvemento de novos antibióticos para combater os problemas de bacterias resistentes, o segundo, novos materiais de uso no diagnóstico medio, e por último investigador, tecnoloxía para mellorar a resposta dos cereais as plagas. Con este 1 millón de euros destinado repartido entre os 3 poderán contratar persoal complementario, mercar equipamento ou o material biográfico de outro tipo que necesiten para o ser labor. Dende que pusemos en marcha estas axudas complementarias, a Xunta de Galicia se axudou con casi 9 millóns de euros a 32 investigadores galegos que obtiveran unha beca destas con apoio económico importante, pero necesitado de complemento, para que poideran desenvolver de xeito axeitado o seu labor investigador logo de ser recoñecidos con estas becas. Cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería de Sanidade, hoxe autorizamos a primeira compra centralizada de sensores e sistemas para a monitorización non invasiva dos pacientes, é dicir, dispositivos para medir a frecuencia cardíaca, respiratoria, temperatura, tensión ou saturación de oxígeno. Van ser 6,6 millóns de euros para adquirir algo máis de 2.200 equipos. Este xeito de comprar, este xeito de maneira centralizada, supón un aforro sempre importante. Por darlles un dato, a primeira vez que se vai facer, en comparación coa compra cando non do mesmo material, cando non iba por este sistema, o aforro estará en torno a un 11-12% anual, casi 300.000 euros de aforro. Cambio de asunto, a proposta da Consellería de Facenda, porque é quen ten as competencias sobre a Axencia Galega de Novas Tecnoloxías, Antega, pero un acordo moi conectado con política social. Hoxe acordamos destinar 6 millóns de euros a seguir mellorando e ampliando os sistemas tecnolóxicos de xestión de centros dependentes da Consellería de Política Social. Falo de residencias de maiores, centros de menores, centros de día, centros que asisten a persoas con discapacidade. Que novidades hai respecto a un sistema que existía e que ora se mellora? Pois amplíanse os servicios, sobre todo dirixidos ás familias dos residentes. A partir de agora van poder acceder a todo tipo de información, alimentación dos familiares que teñan os centros, cuidados que reciben, incidencias, evolución de patoloxías, as súas citas médicas, acceder online, ter unha comunicación permanente cos centros vía online tamén.
Tamén vaise mellorar a propia xestión interna dos centros, sobre todo dos comedores e cociñas. Vai haber un maior control dos menús e dietas con estes sistemas, por exemplo, cálculo de ingredientes precisos en función de cada comensal, mapa de disposición dos residentes no comedor para ofrecer unha atención máis personalizada, telos localizados en todo momento, sobre todo en residencias moi numerosas, e ademais o novo sistema permitirá controlar as capacidades físicas ou monitorizar o nivel de fragilidade de cada residente e, segundo disto, pois asustar os coidados e tratamentos. A proposta da Consellería de Emprego, novo acordo, hoxe acordamos destinar 28,5 millóns de euros para seguir favorecendo a inserción laboral de persoas con discapacidade, 7.000 e tamén de 170 persoas en risco de exclusión social. Como ímolo facer? Pois a través de varias liñas de axuda dirixidas en colaboración cos centros especiais de emprego e coas empresas de inserción laboral. Vai ser a primeira vez que se unifique todo, ademais, nunha mesma orden, co cal simplificaremos o proceso e o agilizaremos. Por unha banda, 27 millóns destes, xa digo, máis de 28,5 millóns, irán para apoiar, como decía, o labor dos centros especiais de emprego para manter os custes salariais de máis de 6.000 persoas con discapacidade que están traballando ou poden traballar nestes centros, e tamén coa previsión de que estes centros poidan crear ao redor de 300 novos empregos con estas axudas. Tamén contrataremos 130 profesionais para as unidades de apoio que necesitan estes centros para a inserción destas persoas e, por último, desa cantidad total resérvanse 1,5 millóns de euros para a creación de novas empresas de inserción laboral que poidan, a súa vez, contratar a non menos de 170 persoas en risco de exclusión. Cambio de acordo de Consellería. A proposta da Consellería de Medio Rural, hoxe fixemos un balance da evolución ata o día de hoxe da execución, como está executando a Xunta de Galicia os fondos europeos que recibimos no marco do Plan Estratégico de Política Agraria Común, a coñecida como PEPAC, ou, se queren, todavía máis popular, a chamada PAC. Cal é o obxectivo da PAC? Pois promover unha agricultura sostible con unha serie de medidas transformadoras. A Galicia corresponderonlle 579 millóns de euros para o período que vai dende o ano 2023, mediados do ano 2023 ata o ano 2027, e os datos que hoxe avaliamos no Consello da Xunta de Galicia, suministrados por Medio Rural, acreditan que xa está executado máis do 45% dos fondos que recibimos, 262 millóns de euros. O desglose, pois 46 foron a programas e axudas para garantir a remuda xeracional no agro, moitos deles aquí na provincia de Lugo. Isto permitiu a incorporación de 320 mozos e 133 novos agricultores a 370 explotacións. Outros 29 foron para axudar a modernizar e mellorar as explotacións, compra de maquinaria, novas infraestructuras, novas edificacións, e 24 millóns de euros para proxectos incluídos nos programas LEADER. Penúltimo acordo, presentado pola Consellería de Presidencia, aínda que un acordo no que hai aportacións de varias consellerías. A semana pasada fixemos no Consello da Xunta de Galicia un balance das intervencións que se derivaron do apagón sucedido, pois, hai agora 2 semanas, un luns por estas horas. Isto foi unha situación que nos puso a proba a todos, especialmente os servicios que non podían fallar. A verdade é que a falta de suministro eléctrico durante tantas horas resolveuse por parte dos servicios que presta a Xunta de Galicia sin incidencias graves, pero logo do balance toca, porque sempre se poden, e así advertimos, emprender vías de mellora. E o que fixemos foi aprobar un paquete de medidas, de iniciativas que buscan, pois eso, mellorar a capacidade de resposta ante unha emerxencia como o apagón xeralizado que vivimos hai 14 días. Hai un desglose, xa digo que a aportación de varias consellerías. Empezo polo ámbito educativo. Poñemos en marcha un protocolo de actuación e se volve a dar esta situación e houbera que suspender a actividade escolar, por regla xeral os centros xa saben que temos un para fenómenos meteorolóxicos, que ademais levamos un consello de asunto hai uns meses, agora aprobamos que basicamente o que ven decir é que por regla xeral os centros permanecerán abertos aínda que non haxa actividade lectiva para facilitar a conciliación das familias.
Isto vai implicar que as persoas que traballan neses centros, docentes e traballadores dos colexios, acudirán ao seu posto de traballo por regla xeral no caso de que o gallá non volva a ser necesario hubiera que suspender a actividade lectiva por mor dun apagón eléctrico. No eido sanitario existía, funcionou, porque garantiuse a asistencia das persoas, dos pacientes que dependen de equipos conectados á rede eléctrica nos seus domicilios, basicamente persoas con patologías respiratorias, pero aprobaremos un protocolo específico, analizando toda esta experiencia, para garantir en todo momento, sin ninguna dúbida, a continuidade destes servicios, destes aparatos para as persoas que están nos seus domicilios. Hubo que facer algúns traslados, por tanto, interemos un protocolo específico para garantir que poidan seguir recibindo esta asistencia nos seus domicilios e, se fora necesario, garantir tamén os seus traslados a un centro asistencial. Tamén reforzaremos as comunicacións internas que utilizan os profesionais que tienen que actuar desde o punto de vista sanitario nestas emerxencias para que en todo momento se manteñan comunicados, e ampliaremos o número de seradores no ámbito de atención primaria. Había moitos centros de saúde que dispoñían, ou varios centros de saúde que dispoñían dos centros de seradores, pero non todos, por tanto ampliaremos o número de seradores nos centros de atención primaria. No caso das residencias de maiores e centros de discapacidade, revisaremos o estado de todos os seradores. Aquí sí que dispoñían todos de un, pero revisaremos todo o seu estado, e tamén, como no caso da sanidade, estableceremos un protocolo básico para homoxeneizar o modo de actuar no caso dunha emerxencia deste tipo. Saben que residencias públicas, residencias privadas, faremos un protocolo para homoxeneizar e que se sempre o mismo tipo de actuación. E tamén incidiremos na dotación de equipos de comunicación especiais que non dependan da liña eléctrica ni da cobertura móvil, o mesmo que en sanidade, para garantir estar comunicados con estes centros en todo tipo de circunstancias. E tamén, a proposta da Consellería de Economía, estableceremos un protocolo con empresas esenciais que se revelan esenciais neste tipo de acontecementos. Por suposto, unha comunicación fluida e estandarizada coas empresas eléctricas para ter coñecemento en todo momento da evolución e das previsións de restauración do servicio, e tamén coas empresas suministradoras de combustible para garantir o suministro dos seradores donde é imprescindible que sigan funcionando. Estos son as liñas básicas, as melloras que advertimos na Xunta de Galicia e que dependen das nosas actuacións, e ao mesmo tempo tamén detectamos a necesidade de instar a outras administracións, basicamente o Goberno Central, a que faga as melloras necesarias. Hai que reforzar os operadores de telefonía para que centrales como 112 Galicia non dependan, como sucede agora mesmo, e iso non depende da nosa decisión exclusivamente, non dependan dun solo operador de telefonía móvil, porque se cae ese operador, si son máis, haberá máis posibilidades, cando menos, de seguir mantendo as comunicacións. Tamén volveremos a insistir na necesidade da integración física da Policía Nacional e da Guardia Civil na propia central de emerxencias 112, que estén ali, como está sempre unha xente da Policía Autonómica, para garantir unha conexión máis directa entre a propia central de emerxencia e as forzas e corpos de seguridade que están actuando fora. E tamén pediremos que, polo menos en máis períodos do ano, a Unidade Militar de Emerxencias, a UME, volva, como estuvo no seu momento, a ter unha presencia de forma máis estable en Galicia. E, por suposto, seguiremos insistindo no fundamental. Van 15 días, non temos nin idea, e se nos di que vai para longo, saber que pasou, e sin saber que pasou é moi difícil poder previr que non volva a pasar. E o último acordo, a proposta da Consellería de Economía, explicará ahora a Conselleira máis polo miúdo, un asunto que xa adiantábamos no DEA, no debate de Estado de Autonomía, celebrado hai poucas semanas. Un dos compromisos era impulsar a industria aeroespacial e a defensa en Galicia nun momento especialmente oportuno, onde parece que se vai reforzar os investimentos e, polo tanto, a actividade das empresas adicadas a este sector estratégico. Por lo tanto, temos unha grande oportunidade de cara aos vindeiros anos. Vanse incrementar as necesidades en materia de seguridade e defensa, creo que o estamos vendo todos, e o sector aeroespacial pode ser unha vía para que industrias xa consolidadas en Galicia, naval, automoción, logística, metal, poidan diversificar a súa actividade e intensificala. Por lo tanto, hoxe aprobamos a Estrategia Galega Aeroespacial, da seguridade e a defensa. Estrategia Galega do aeroespazo, a seguridade e a defensa, coa que buscamos mobilizar de aquí ao ano 2030, en 5 anos,
unha cantidade en torno aos 900 millóns de euros e crear en torno ao 100 de empresas de nova creación ou cunha transformación sustancial. A propia estrategia ten unha dotación económica de 183 millóns de euros, diferenciada en tres grandes bloques: 84 para promover acordos con empresas ou centros tecnolóxicos para novos produtos ou para a transformación de produtos actuais ás novas circunstancias, alrededor de 73 millóns de euros para un fondo de investimento máis outras medidas, en total 73 millóns de euros para apoiar novos proxectos, e, por último, 25 millóns de euros para fomentar a reorientación de empresas existentes e crear outras novas. Pero deixe coa conselleira para que explique máis polo miúdo o contido desta acordo. Ben, pois, como dixo o presidente, o Consello da Xunta vén de aprobar esta iniciativa estratégica en aeroespacio, seguridade e defensa que durará ou abrangue o período do ano 25 ao ano 30. Como saben, no ano 24 comenzamos unha estratégica de política industrial baseada en dous piares, un que é o plan de impulso e de aceleración de proxectos industriais e outro que se refire ao apoio aos sectores industriais estratégicos. E dentro deste segundo instrumento, pois, aparte, por suposto, de apoiar os sectores industriais xa establecidos dentro da comunidade autónoma, consideramos básico, como dicía o presidente, pois establecer medidas para favorecer e identificar aqueles sectores que se prevé que van ter un importante crecemento nos próximos anos. Creemos que a identificación tempera destes nichos industriais, destas oportunidades industriais, pois é especialmente importante nun contexto económico tan cambiante, ademais como actual. Bueno, dicía o presidente, os recentes anuncios da propia Unión Europea, dos Estados membros, os compromisos asumidos no marco das distintas institucións de cooperación, pois creemos que se van concretar nun importante crecemento nos investimentos que están asociados á seguridade e defensa. E aquí, precisamente neste ámbito, creemos que Galicia ten unha extraordinaria oportunidade para xerar nova actividade económica e tamén xerar emprego de calidade. Os datos de como estamos actualmente neste sector os vemos aquí reflexados. Somos a cuarta rexión española por emprego no sector da seguridade e defensa agora mesmo. E, ademais, é un sector que comparte moitas sinerxias co sector aeroespacial, que é un sector que saben que hai máis de 10 anos que a Xunta de Galicia apostou por adoptar unha serie de medidas naquel momento absolutamente pioneiras e que conseguiron atraer e xerar 140 entidades entre empresas tractoras, PEMES, universidades e centros tecnolóxicos con máis de 4.000 empregos hoxe en día que conforman unha cadea de valor na que se están desarrollando grandes proxectos e programas de investimento, tecnoloxías propias e comercialización, ademais con éxito destes produtos a nivel nacional e internacional. Polo tanto, creemos que temos unha boa posición para liderar en Galicia o crecemento industrial no sector aeroespacial e no sector da defensa e da seguridade, porque, como explicaba o presidente, ten moitas sinerxias con outros sectores moi importantes dende o punto de vista industrial na comunidade, como pode ser o propio da automoción ou do naval. Bueno, en que consiste esta nova iniciativa estratégica? En primeiro lugar, o que fixemos é analizar as capacidades que ten xa actualmente o sector industrial galego para fabricar produtos que están dentro do sector da seguridade e da defensa. Aquí neste mapa se pode ver o que serían as tecnoloxías vinculadas á defensa e á seguridade, as principais tecnoloxías existentes. Están como nun semáforo as cores, todo o que está en verde son altas capacidades nas industrias galegas dentro das tecnoloxías que se denominan duais, que son tantos útiles para o civil como para a seguridade e a defensa. Desta análise concluímos que Galicia ten capacidade alta para a fabricación do 75% das tecnoloxías de compoñentes e servicios que require o sector da defensa e da seguridade. Polo tanto, creo que aquí está claro as oportunidades que ten agora mesmo, as empresas galegas neste ámbito. Cales son os obxectivos dos que parte a estrategia actual? Bueno, pois impulsar
a creación de novas empresas e dar crecemento, por suposto, as que xa temos instaladas na comunidade, que forman parte dese ecosistema de aeroespacio e defensa. Impulsar a diversificación das empresas de forma que poidan ofrecer os seus produtos e servicios nos sectores aeroespacial, seguridade e defensa, aunque partan de outro tipo de industrias. Materializar novos investimentos industriais, reforzar as capacidades productivas territoriais que temos en Galicia para este sector, incluído dentro desto tanto capital como infraestructuras e, por suposto, persoas traballadoras cualificadas, e liderar as novas políticas industriais a nivel nacional neste eido, consolidando o posicionamento que ten a Xunta de Galicia como un goberno emprendedor e creemos que exemplar no impulso da colaboración público-privada. Con esta base, estes obxectivos, tras este análisis, se desenvolve a estrategia en base a 3 programas que mencionaba xa o presidente. O programa Ecosistema, o programa de incorporación e consolidación e de investimentos duais. O primeiro dos programas é o programa Ecosistema, que, como di o seu propio nome, se basa en tecer alianzas estratégicas entre empresas que xa forman parte do sector da defensa e outras que creemos que teñen posibilidades de acceder a este sector, fomentando deste xeito o crecemento conxunto de todo o sistema empresarial dentro da cadea de valor. Aquí hai 2 accións fundamentais, unha que consiste en continuar traballando e evolucionar o principal instrumento que ata o de agora tivo a Xunta de Galicia en materia aeroespacial, que son basicamente convocatorias públicas que permiten seleccionar empresas tractoras para o desenvolvemento conxunto de programas dirixidos á creación de todo tipo de produtos, de tecnoloxías e de solucións dentro do sector, o que denominamos compra pública precomercial, onde se levan a cabo esos acordos de asociación, como digo, entre empresas tractoras e as PEMES galegas. Con este fin, imos iniciar inmediatamente un diálogo estratégico coas principais empresas do sector para xa a finais deste ano 2025 publicar a primeira convocatoria que definirá que empresas e que centros van a ser eses socios estratégicos e tecnolóxicos da Xunta durante os próximos 5 anos e que programas conxuntos van a exercerse de investimento nestes anos. As empresas seleccionadas tendrán a obriga de desenvolver estes produtos ou tecnoloxías colaborando con empresas galegas. A segunda das medidas dentro deste programa de ecosistemas é un programa novo que é a creación de consorcios para participar en proxectos de grande envergadura. Os proxectos de ámbito aeroespacial e de seguridade e defensa requiren moitas veces ou a maioría das veces de facer estes consorcios, de participar diversos axentes para que o proxecto acade a masa crítica capaz de abordalo de forma satisfactoria. E o que pretendemos é que estes consorcios poidan participar nas convocatorias de axuda a nivel nacional e internacional que están, como digo, dirixidas a grandes asociacións de empresas e con isto conseguir atraer fondos tanto nacionais como europeos para desenvolver en Galicia e con empresas galegas estes produtos dentro do ámbito da seguridade e da defensa. O orzamento deste primeiro programa, do programa Ecosistemas, coas 2 actuacións principais que mencionei, serán 84 millóns de euros e se aspira a mobilizar dentro de todo os 5 anos 621 millóns de euros de investimento total en Galicia. O segundo programa é o programa de incorporación e de consolidación, que agrupa as actuacións que teñen como obxectivo promover que as empresas que agora mesmo non participan nestes sectores poidan comenzar a operar en neles ou ben as que xa están poidan medrar e consolidarse dentro do sector. En que pode axudar a Xunta de Galicia e que está recollido nesta estrategia? A incorporación ao sector moitas veces xa traballándose, como vimos, con produtos, con servicios dentro do ámbito civil que son moi similares ao ámbito de defensa e de seguridade, sen embargo necesitan de cumplirse determinadas normas e certificacións que son unha barreira de entrada para as empresas dentro do ámbito da seguridade e defensa que é complexo.
Por esta razón, este programa, que en primeiro lugar ten unha liña de axudas que sairá xa neste ano 2025, unha primeira convocatoria publicada, que son axudas orientadas a facilitar a entrada no sector de novas empresas ou a transformación de empresas actuais do ámbito civil ou ámbito de seguridade e defensa, financiando basicamente o apoio para conseguir as certificacións, a innovación ou outras actividades necesarias para avanzar nesa transformación que lles digo. En segundo lugar, dentro deste programa, se crea unha unidade especializada dentro da Oficina Económica de Galicia do IGAPE para dar asesoramento ás empresas neste camiño na transformación e na diversificación. E logo se complementa estes dous programas cos apoios a través de diversas liñas de axudas que ten. Se complementa estes dous programas cos apoios a través de diversas liñas de axudas que ten o IGAPE, como particularmente de proxectos e tamén moi importante as accións de acompañamento e de promoción ao exterior das empresas galegas. Este segundo programa ten en total, ou conta en total, con 34 millóns de euros do 25 ano 30 que dura a estrategia. E o terceiro programa é o de investimentos duais de Aeroespacio, Seguridade e Defensa. O obxectivo é apoiar especificamente o programa e o de investimentos duais de Aeroespacio, Seguridade e Defensa. O obxectivo é apoiar especificamente a proxectos de maior ou menor envergadura que vayan a ser levados a cabo por empresas galegas. Este programa, bueno, que en total conta con 65 millóns de euros, pero destaco o instrumento, creo que máis novedoso e fundamental, que a creación de millóns de euros ao longo do período da estrategia e que vai permitir financiar proxectos que fomentarán a actividade económica e a creación de emprego neste sector. Co cal, pois, cos tres programas chegamos a esa cifra total de 183 millóns de euros e que resultados, pois, chegamos a esa cifra total de 183 millóns de euros e que resultados, pois, pensamos acadar con esta iniciativa estratégica. Pois o desenvolvemento de 4 grandes proxectos por parte das asociacións, desas empresas tractoras con PEMES e con centros tecnolóxicos. Prevese globalmente a creación de 5 consorcios galegos formados por entidades privadas de distinto tamaño que lle permita acceder a esas convocatorias, a eses programas de ámbito nacional ou internacional para captación de fondos. A creación ou cualificación para traballar no sector de polo menos 20 novas empresas, aparte das xa existentes, que entren nas cadeas de valor dos grandes actores nacionais e internacionais, cun mínimo de 500 persoas traballadoras cualificadas novas no sector en Galicia. A consolidación e crecemento cun mínimo de 500 persoas traballadoras cualificadas novas no sector en Galicia. A consolidación e crecemento das 140 empresas que forman actualmente parte dese ecosistema, para as que esperamos lograr un da iniciativa que, como poden ver, pois está baseada nunha cooperación clara, nunha atracción de capital tamén privado. Esperamos que cos 183 millóns de euros que vai investir a Xunta neste período 25-30, pois logremos en total un investimento, incluindo estos 183, duns 900 millóns de euros para pois o sector aeroespacial de defensa e seguridade, co cal cada euro da Xunta de Galicia pois aspira a mobilizar 3,9 euros doutros actores públicos e privados. E ata aquí o resumen da iniciativa, quedo a disposición se teñen cualquera cuestión. Nada, bueno, pues moitas grazas. Presidente, eu quería preguntar por dúas cuestións. En primeiro lugar, gustaríame aclarar os motivos da dimisión da Secretaria Xeral de Patrimonio e, sobre todo, se ten algo que ver con desacordo sobre o proxecto de Altri para Palas de Rei. E unha segunda cuestión sobre a entrevista da conselleira de Vivenda onte na SER, recoñecía que o teléfono para denunciar ocupacións recibe poucas chamadas e que en moitos casos non teñen que ver con esta cuestión, sino con outras. Poderíase concluir, entón, que a ocupación non é un problema en Galicia? Grazas. Sí, respecto á primeira pregunta, é dicir, un cese a petición propia,
Por lo tanto, levaba 12 anos e ten todo o dereito do mundo a descansar. Eu, estou absolutamente seguro que non ten ningunha relación. Lóxicamente, ela a que ten que contestar, pero por todo a que a mí me chega, simplemente era pues, un deseso de ter novas actividades e nada que ver coa tramitación de ningún expediente, nin altri, nin nada máis. Creo que foi unha magnífica directora, fixo un gran traballo, e só agardo que quen veña siga mantendo esa liña, se pode ser mellorar. Eu sempre digo que hai que aspirar a que os que vengan detrás te melloren. E respecto a outra pregunta, bueno, logo o teléfono está a disposición de calquera persoa que queira chamar por unha cuestión relacionada coa ocupación. Lóxicamente, porque estamos vendo a miña impresión, e creo que as estadísticas xa se amosan, é que non temos a incidencia de ocupacións, afortunadamente, que hai noutros lugares de España. Eso quere decir que non se produzan e, por lo tanto, eso é a razón de manter este teléfono e a súa vixencia. Unha persona que poderamos axudar, creo que estaría cumprindo un labor fundamental, pero me alegro que non teña outra incidencia, o cal non quere decir que non sexa un problema para as persoas que o sufren, e o que non quere decir que os propietarios hai que darlles moitas máis seguridades, que non pasa solo por reaccionar cando sufren unha ocupación ou un tempo prolongado sin que lles paguen o alquiler. Creo que pasa moito máis por darlles unha normativa que os protexa, en vez de obsesionarse con topar precios de alquiler, con subirlles impostos. Creo sinceramente que eso non é o camiño. Hola, buenos días. Mire, quería hacerle 3 preguntas. Una es sobre el aparcamiento del parking disuasorio de Fontiñas, que están pendientes, o sea, no llegamos a saber al final qué zona o qué parcela se va a ocupar para este parking. Después, ya a nivel un poco más genérico, quería preguntarle sobre el acceso a la CRTVA, si que se cierra mañana el plazo de presentación, si cree que va a haber un acuerdo para escoger a una persona y, en caso de eso, qué persona sería indicada. Y la última pregunta es, se anunció hace un rato que se convoca el Congreso del PP en julio en Madrid, y era un pouco su valoración e que expectativas tiene de cara a él. Bueno, a primeira, está na zona das Fontiñas, hai unha parcela que os veciños falaban de cederlle ao Concello para un aparcamento. Se o Concello lle parecerá ben, o digo porque xa temos feito ese tipo de actuacións noutros lugares, se o Concello lle parecerá ben, pois discuteríamos os termos da súa execución. É unha parcela que os veciños falaban, xa digo, de darlle ao Concello. Nos estaríamos dispostos. Lóxicamente, eu teño pendiente unha reunión co novo alcalde de Lugo. Tuve unha reunión coa anterior alcaldesa. Por desgracia, hubo un cambio de alcaldía en Lugo e, por lo tanto, nesa reunión partiría de todo isto, pero un acordo de cantidade importante, por eso trouxemos, aproveitando que estamos na cidade de Lugo, como un acordo do Concello, pero ahora depende, como outras cousas tamén, nos Sagrado Corazón, dependemos de que se peche o acordo co Concello, dependemos tamén nalgúnas das parcelas, que eu aí agardo que non haxa ningún problema de cesións que temos para construir vivendas públicas ou para estos vivendas colectivas. Eu agardo que poidamos agora pechar acordos rápidos co Concello en algunhas cousas que todavía están pendientes, algunhas xa levan un tempo, e aí o concretaremos. Respecto á segunda pregunta, efectivamente, mañá se pecha acordo, veremos que persoas se presentan candidatas, e a lei está diseñada para intentar chegar a acordos. É certo que son maiorías importantes, e ao final para intentar evitar bloqueos. Xa me gustaría que houbera un acordo. Ora, os acordos non poden ser, como estamos vendo por parte da oposición, especialmente do BNG, solo se pode acordar se estás de acordo no que eu che digo, e senón non hai nada que facer. Así vai ser moi difícil, sobre todo nun partido que non ten a maioría nin goberna. Por tanto, se estamos dispostos a un diálogo sinceros sobre as cualidades, sobre todo o demais, sin dogmatismos, sin sectarismos, o mellor era posible un acordo. Eu agardo que sí. E respecto ao Congreso do Partido Popular, efectivamente, acaba de coñecerse oficialmente a súa convocatoria, e eu, sinceramente, creo que é un momento axeitado. Ninguén discute no Partido Popular, por lo menos ninguén que a mí me conste, o liderazgo de Alberto Núñez Feijóo. Gañou todas as eleccións, creo que o partido tuvo unha mellora
moi evidente, moi importante dende que ele é presidente nacional, e creo que é o momento de decirlle pois a todos os españois e tamén a todos os galegos que hai un líder e un partido preparado para tomar o relevo dunha situación que sinceramente eu creo que xa non aguanta máis, e co que estamos vendo estes días e co que algúns din que pode seguir saindo, creo que chegará un momento en que se faga insostible dende o punto de vista das situacións judiciais ou non judiciais, o que estamos vendo de como funcionaba internamente o Partido Socialista e as cousas que nos decían que eran e as que realmente son, e despois outras moitas cousas, o funcionamento dos servicios, a falta de explicacións das cousas que están pasando, o referente ao apagón. Creo que é o momento de decir aos españoles que hai unha alternativa. Eu quería preguntarlle, porque parece ser que Ayuso anunciou que o seu goberno presentaba alegacións ao decreto que pon freno ás universidades privadas, e quería saber se a Xunta tamén ten previsto presentar algunha alegación. Mire, a día de hoxe nós o que saben que en Galicia existe unha universidade privada, existe a posibilidade de que asa outra. Eu o que pretendo é, primeiro, que esa sí que é a nosa responsabilidade directa, darlle fortaleza e apoio, como creo que estamos facendo as 3 universidades públicas, e despois que as universidades privadas que poida haber en Galicia teñan todas as garantías. Por lo tanto, a min despístame moito, creo que a maioría da xente o que estivemos escoitando estes días, decirlle ao goberno, o propio presidente do goberno, sobre as universidades, algunhas incluso das que supoño que se estaría referindo a algunhas das que el foi alumno, sobre a pouca consistencia, sobre as sospeitas. Bueno, analizaremos todo isto. Eu o que quero é unha normativa que garanta que si existen novas universidades cumpran todas as garantías de objetividade e que estén ao mesmo nivel, o mesmo excelente nivel que teñen as universidades públicas en Galicia, co cal, se este decreto non o garante, pois nos o recurriremos. Si entendemos que non, pois entonces non haberá recurso, pero polo que estamos escoitando, moito me temo que non vai haber esa garantía e que estamos noutro exemplo deriva de sectarismo do goberno. Quería preguntarlle, un informe do Consello de Contas acaba de revelar que a área sanitaria de Lugo é unha das galegas que ten máis dificultades da atención á saúde mental por falta de recursos. Quería saber se hai algún plan e cal sería para reforzar os recursos neste eido. Bueno, non coñezo ese informe do Consello de Contas, o que podo dicir é que o esforzo importante que estamos facendo en saúde mental nestes últimos anos, que facía falta, e máis que vai facer, creo que é considerable. Dabondo, como todas as medidas sanitarias, probablemente non, pero o esforzo está sendo importante en contratación de profesionais e mesmo en disposición de infraestructuras, por lo tanto, seguiremos por ese vieiro. Moi ben. Hai máis? Ben. O investimento que anunciou no Sagrado Corazón é explícitamente para o centro de saúde ou ten previsto a Xunta facer algún tipo de equipamento algún equipamento máis neste bar? Bueno, o orzamento, desde logo, é un orzamento facilitado pola Consellería de Sanidade, porque queremos ir dando pasos. Eu dou por suposto que o do Sagrado Corazón vai se pechar canto antes e, por lo tanto, pues, queremos seguir dando pasos. Por lo tanto, é un investimento sanitario e ten que ver coa obra sanitaria. O resto, pois, xa iremos vendo. Moi ben, moitas gracias. Que ver coa obra sanitaria. O resto...